e o papel teno o xurado e o público esta noite. Tedes a decisión tomada? No, ainda non, pero hoxe costa de decidir, O público xa ten decidido, non? O público xa decidiu, costouvos tamén, espero, non? Costouvos a decisión. Ahora sí, xurado, sí? Démola. Carolina. Imos aló. Carolina. Isto cada vez é máis complicado, María. Sí. Porque ademais hoxe foi unha noite moi intensa e eu creo que aquí non hai perdedores, nunca hai perdedores, simplemente hai unha proposta pois que nos chega máis por algún motivo. Neste caso queremos resaltar dúas propostas artísticas, dúas identidades artísticas moi ben definidas, cada unha no seu estilo, a riqueza de recursos estilísticos esta noite por parte das dúas, que tedes moitísimo por ofrecer e esta noite foi un exemplo de moitas noites que aínda quedan por vir, pero témonos que decantar, a veces tratamos de ser obxectivos nesto do arte, si se pode ser obxectivo, porque o que están facendo estes rapaces e rapazas é arte, e a veces guiámonos por outras cousas, como é a patata. E neste caso vamos a facelo así. Sabe, gracias por esta noite. Sabe, gañadora deste programa. Gracias. Parabéns. Que bonita. Parabéns tamén a ti, Lucía. Sabela, gañadora deste programa número 9. Parabéns, de verdade. Queres dicir algo, sabe? Si podes. Nada, que estou super agradecida, super contenta co que fixen hoxe, a verdade que son dúas cancións moi especiais para mí e poder gañar un programa con dúas cancións como son estas que acabo de cantar, estou super orgullosa. Imos ver como queda a clasificación xeral dos 9 programas. Así está neste momento, sendo a gañadora hoxe Sabe. Sigue Lucía no primeiro posto con 87 puntos, Virginia con 84, María 82, Jay 77, Sabe 69 puntiños, Carlos 68, David 62 e Diego 59. Parabéns a todos porque estás facendo un concurso maravilloso e César Romero trae a gañadora, a escudería gañadora, que non sei quen será hoxe, César. Que emoción, que emoción. Antes de decir a escudería gañadora, gustaríame decir que no ensayo Sabela fixo esta canción mal. Sí. E leva todo o día rayada con esa canción. Mira como é a vida, como é a vida. Por facer a mellor actuación hasta hoxe túa, ahora fai un momentiño. Noraboa. Que pasada, Ai, que bonito este programa, é o mellor programa do mundo. Ahora, a escudería gañadora eu tiña aquí posto, como era o día de Lito, pois tiña posto Panorama, pero tachei, porque non é a escudería gañadora, pero por lo menos para que quede aquí, Lito. A escudería gañadora hoxe é Satélite! Satélites! Parabéns, Noli! Normal! Familia, vémonos a vindeira semana, xa sabedes, con moito ritmo, moita música, moito baile, pero sobre todo, con moitísimo corazón. Gracias por estar aí. Un bico.